Os alcumes, as alcuñas. É curioso, o primeiro chiste que eu contei na miña vida sería un retaquiño así. Falaba de alcumes e era un chiste tradicional. Era un rapaz que nace, queren bautizalo, a familia quere poñerlle Eduardo, o cura di que con E, Eduardo con E, Eduardo con E, e ao final o neno, como era pequerchiño, quedoulle con niño, non? Este é un chiste tradicional, pero os alcumes póñense. Non hai problema, ti monta o bautizo, fai o tinglao, esa festa tremenda, ponlle o neno Borja Mari, os nomes que se levan agora, que vos vou contar, Jennifer, Jessica, eses nomes que logo escoitas a naira na praia. Jessica, agarra a Harry. E ves a Harry correndo por ali, Harry o sucio, non? Bueno, ti ponlle o nome que queiras, pero ao final alguén dirá, é Cagadiño ou Avó, é o Cabanés pequeno. É que doulle para toda a vida ese alcume. E por aí non hai problema, podenche poñer un alcume, pero a vos pasou vos seguro ter un colega que non lle sabes o nome, que lle chamas o Pidichón ou o Pirolas, non? Poñamos por caso. E como faz cando chamas á casa deles a Xanai, mire, está... E di Xanai, quen? O Pirolas? Sí, señora, non? Porque xa están fartos de que lle digan así, non? Os alcumes funcionan así, pero hoxe en día hai unhas novas alcuñas que son os nicks en internet. Nick é alcuña, non? En inglés. E a alcuña en internet, ollo, pódese cambiar. Ti podes poñer, eu que sei, que o teu enderezo electrónico sexa tío bueno 28 centímetros, arroba, lo que se... Ti pon. Pero logo que teñas unha entrevista de traballo que vai a cousa ben, que o xefe che diga, bien, me parece bien su currículum, a ver, deme su email. Como lle dis, tío bueno 28 centímetros, gmail.com. Isto non se pode dicir. Hai que ter cuidado con isto. Hai que ter cuidado coas alcuñas. As alcuñas quedan para toda a vida. Quedan para sempre. Hai xente que ten vista para poñelas. E ao final pásache o que lle pasou a aquel médico que chegou á vila que todo o mundo lle dixo, ollo porque che van poñer unha alcuña. Ollo que che vai caer unha alcuña. E el tan tranquilo, o primeiro cliente, o primeiro que lle di, vanlle poñer unha alcuña, e el dixo, eu xa veño prevenido. A que non sabedes o que lle quedou? O prevenido. Gracias por acompañarnos por hoxe, nunca máis. Un placer a esta peña. Fernando Vázquez de Vigo, un placer tervos. Gracias. Gracias, Silvia.